que eu pensei que o presidente quedaría para escoitar as interpelacións, sobre todo depois da pouco gratificante actitude que tuve durante o punto anterior para ser o presidente do conxunto dos galegos, incluso de mim mesmo, que non o votei, non? Por lo tanto, eu esperaba que tivera outro tipo de actitude e me centro tremendamente defraudado por como o presidente obvia esta Cámara, non asiste, non escoita a oposición e ainda por encima ten actitudes que cando son feitas por outros xentes de outros grupos parlamentarios pois son reprimidas en la mesa. Por lo tanto, bueno, evidentemente me sinto bastante defraudado coa súa actitude. Pero agora nos queríamos interpelar ao Goberno sobre unha cuestión que para nós é tremendamente grave e ten que ver coa decisión que ten tomado o Goberno Central en contra do seu programa electoral. Me fai gracia cando aquí o Partido Popular, e fai pouco, saca un programa electoral de outro partido, cando o programa electoral do Partido Popular non significa nada, non? Porque pode poñer o que sea, despois fan o contrario do que pon ese programa electoral, non? Por lo tanto, é tremendo que fagan esas exageracións. E falamos en concreto do Real Decreto 28 de 2012 de 30 de novembro, donde se fai o que nos tachamos de atracos pensionistas deste país. Porque non se pode chamar de outra forma a incumplir a lei para atracar os pensionistas e coller os cartos dos pensionistas e gastarlos en outras cousas que evidentemente nin son para os pensionistas nin para a xente que os necesita. E ten que ver moito tamén con esa decisión de control de déficit que fai que todo o cargo deste país sea directamente para arranxar as contas dos bancos e sobre todo para pagar intereses. Pero é tremendo que isto sea así porque o respecto dos pensionistas, o Partido Popular se comporta como aquel personaxe de Johnny Medio Gramo, non sei se o coñece, que esperaba os vellos a porta do caixeiro para roubarle o bolso e quedarse ca pensión. Ese é a actitude que teñen o Partido Popular con respecto dos pensionistas. Esperar para quitarle esa pensión, para utilizarla para aquelas cousas que, desde logo, non axudan aos pensionistas deste país. E o digo ademais porque vostedes mentiron de forma continuada durante a campaña electoral dicindo cousas como que vou meter la tijera en todo menos en as pensiones. Eso decía o señor Rajoy. Pero non só eso. Decía que iba a cumplir a lei e non iba a enganar os pensionistas. E incluso a señora Soraya decía que o último que faremos será tocar as pensiones. Bueno, pois queda claro que vostedes todo isto lle da igual. Van as campañas electorais dicindo unhas cousas e despois, cando exercen o poder en contra do que dixeron as campañas electorais. E para nós iso é un timo. Pero aparte de ser un timo, neste caso, é un problema para a economía deste país. E un problema, ademais, para un país como Galicia, onde temos as peores pensións do conxunto do Estado. Vostedes saben que, mentras a pensión media do conxunto do Estado está en 835 euros, neste país está en apenas 693. Cando a pensión máxima, por exemplo, no País Vasco, que a vostedes tampouco lhes gusta, está en 1.028 euros. Esa é a realidade deste país, que por culpa de decenas de anos de gobernos do Partido Popular, as nosas pensións son as peores do conxunto do Estado. Pero a vostedes eso lhes dá igual, e permiten que o Goberno Central volva a quitarlle cartos aos nosos pensionistas. De media, esa decisión suporá aos pensionistas do noso país que se lle rouben máis de 361 euros de media aos nosos pensionistas, a cada un deles. Se vostedes creen que eso non é suficiente, bueno, pois terían que preguntarle a un pensionista deste país que pola situación laboral ten que acollar ca súa casa con pensións medias de 600 euros aos seus fillos e aos seus netos porque non teñen traballo e teñes que darles de comer, darles de dormir e ademais pagarles os estudios se pode, significa algo non estas cantidades. Pero que ademais vostedes non só que lleváis as pensións aos pensionistas, sino que ao mesmo tempo desencarecen a vida de forma brutal. Por que? Porque vostedes que dicen que por culpa do IPC hai que subir o gas e o suben, hai que subir a corrente eléctrica e o suben, hai que subir o butano e o suben, suben o IBI que tamén pagan os pensionistas, os mesmos que dicen que é obligatorio facer eso porque senón quebra o país, pois lles dá igual quebrar a economía dos pensionistas e a ese sí que non lle suben o IPC, lles fan un roubo e un atraco a man armada. Por lo tanto, as súas políticas económicas son tremendamente perigosas para as clases máis baixas deste país. Son, eu o digo, delictivas. Delictivas porque persiguen empobrecer a unha maioría social para favorecer a unha minoría.
esa minoría que nos repetimos de forma constante que ni siquiera en este país, ni siquiera en este Estado. En moitos casos está alón das nosas fronteras. Pero que además esta decisión é absolutamente contraproducente en términos económicos. En términos económicos, quitarle as pensións aos nosos pensionistas significa retraer o consumo, porque os nosos pensionistas con esa cantidade non van a vir o aforro. Alguns, por desgraza, foron máis preferentes, sabemos o que lles pasou. Pero as pensións son as que permiten que sobreviva o comercio do noso país, as pensións son as que permiten que sobreviva os mercados do noso país, esas pensións son as que permiten que sobreviva moitos dos pescadores do noso país. Pero vostedes eso lles dá absolutamente igual. E nós estamos aquí para decir que non é que nos conformemos ca situación anterior, que xa era absolutamente lamentable. Queremos mellorar a situación dos nosos pensionistas. Non é de recibo que teñan esas pensións medias e vostedes van moito máis alá. Lle quitan pensión, pero que ademais vostedes que dixeron no seu día que non estaban de acordo na reforma da edade de xubilación, agora dicen que hai que aplicarla e con máis rapidez. Donde está a súa coherencia? Donde está a súa posición? Nos decimos que hai que ir cara a outro modelo. Non é de recibo que neste país se teña que traballar ata os 67 anos para ter unha pensión de miseria, se o podes ter, e que os rapaces de 20, de 25, de 30 estén no desemprego. Non é de recibo. Agora xa non só son os pensionistas que van mirar as obras, as poucas obras que hai, tamén os nosos mozos teñen que ir mirar obras, porque non teñen postos de traballo. Por lo tanto, vostedes condenan a miseria aos pensionistas e aos traballadores, aos poucos traballadores, a traballar máis tempo para cobrar menos pensións. Pero hai outra cousa que a non nos parece tremendamente perigosa. E o denuncian medios de comunicación de fora do país, de fora do Estado. Vostedes, para evitar eso que chaman rescate, acudiron ao fondo de reserva, donde están os cartos para as pensións para comprar débeda soberana. Eso é absolutamente irracional, brutal e delictivo, porque non se pode consentir que no fondo de reserva que ten servir para garantizar as nosas pensións, vostedes xoguen con eles ao póker. Ao póker da débeda soberana. Vostedes son os auténticos xogadores de póker, pero claro, os cartos non son seus, son do conxunto do país, son os que recadamos coas pensións de todos, coas impostos que pagamos todos neste país. Bueno, todos non. Unha boa parte de membros do Partido Popular encausados últimamente non. Ese sí que non pagan impostos. Por tanto, si é grave que vostedes estean xogando coas pensións dos nosos pensionistas, máis grave é que vostedes xoguen co fondo de reserva. Ese fondo que as garantiza para un futuro. Vostedes dá absolutamente igual. E con tal de cadrar os números para poder facer unha bonita nota de prensa dicindo que non pedir un rescate europeo, son capaces de ir a ese fondo que de todos os nosos pensionistas, quitar os gastos e poñeros a xogar na ruleta rusa da débeda. Eso é absolutamente inaceptable. Para nós eso, insisto, é un timo democrático, un timo electoral e un timo en termos económicos. E nos le preguntamos, creo que van a facer dende Galicia. Lle van a decir ao Goberno Central que non é de recibo que se fagan ese tipo de decretos. Cal é a posición que van a tomar ao respecto desta actitude do Goberno Central cos nosos pensionistas, que, insisto, son os que peores recursos teñen no conxunto do Estado. Saben, ademais, que onte mesmo se presentou un recurso de inconstitucionalidade contra este Real Decreto, porque inaceptable, é absolutamente inaceptable que se planteen cousas como estas en contra das normas. Porque a vostedes a norma e a lei solamente lles vale cando é para que vostedes queden, cando lles sirve para os seus intereses. Cando é para defender os intereses da clase obreira e dos pensionistas, aí a lei é igual, e entonces se cambia. E eu digo, vostedes que defenden tanto esa Constitución, que eu, por exemplo, non votei, están incumplindo algo tan fundamental como que os recursos de todos teñen que ser para o benestar de todos e vostedes están utilizando os recursos de todos para o benestar dos banqueiros. Que van a facer vostedes? Que van a facer en Galicia para compensar esta situación? Vai a facer o goberno galego ou algún tipo de axuda para os nosos pensionistas? Vai a compensar esa aberración que fixe o goberno central ou se van a comportar ao respecto do que fai o goberno central como fan sempre, con seguidismo e sumisión? De verdade, é o momento de que o goberno galego compre cinturóns, porque xa van sendo moitas veces que van vostedes cos pantalóns baixos a negociar co goberno central. Moitas gracias.